Boa xentiña, como estamos? Novo episodio de Manda Carallo. En esta ocasión temos a oportunidade de entrevistar ni máis ni menos que a Gaby García. Como estamos, Gaby? Aquí estamos, por fin. Sí, despois de tanto planear. Despois de dar tantas miles de voltas, aquí estamos, joder. Pois vamos a empezar xa ca entrevista. A primeira pregunta, para todos aqueles que non te coñezan, quen é Gaby? Pois Gaby é un chico de Rois que actualmente vive na estrada, que moitos, non sei que pasa con esa pregunta, sempre di, de onde eres? Pois aí está, son de Rois. E nada, que empezou isto do mundo das redes sin comer nin bebelo, porque estuveume de así. Non me esperaba para nada, a cuarentena, bueno, fixo moitos estragos, eu salín outro estrago máis. Aquí estamos, aquí estou falando agora contigo, que nin me imaginei que alguén me fose a entrevistar, que me pidise unha entrevista, vamos. O que me dixeches ahora, empezaches ca cuarentena. Sí, bueno, a finales xa. E cando che surge a idea? Ou surge así por... Sí, mira, estaba no sofá e nin subín un vídeo, sin máis. O sea, en TikTok, unha TikTok facilitache o tema de reaccionar a vídeos, non? Se che o fai a plataforma, reaccionei a un vídeo e tirei o móvil, puxeme a xogar ao PC e tal, e cando collei un móvil, 1000 seguidores... O sea, ya sé onde sale todo isto. 60.000 visitas. 60.000 visitas, claro, que cuestión que sei, 1 hora e media, 2. Claro, naquele momento foi como, hola, que acaba de pasar? Comentarios, hola, jaja. Pero foi así, en cuestión de nada. Tiña 4 seguidores. O sea, que éramos os colegas, básicamente. Nunca tuve seguidores que me seguiron por mí e tal. Unha locura, e bueno, pois empecei, subín outro, a xente volveu a gustar, e aquí estou, o sea, aquí non o sei moi ben a de hoxe nin como, bueno, pois o sea, que nunca busquei un... Ser influencer, sí, nada, nunca busquei un éxito nas redes, nunca foi o meu objetivo, sin máis, sen que sempre me gustou o tema do audiovisual, aínda que non me dedique a eso, sabes, pero sí que 2013, principios de YouTube, esas cousas sí que xa tiña a miña idea de facer blogs en galego. Hostia. Daquela, está en Twitter, está aí corroborado, hai un tweet do 2013 dicindo eso xa. Pero nunca, tamén algo que me tirou para atrás sempre foi a conexión a internet. Eu vivo no rural, nunca tiña fibra óptica, 2 megas de baixada, pero de subida que é o que importaba a hora de subir un vídeo. Nada, foi algo que me tirou para atrás. Eso que, gracias ao apoio dos meus pais, regalaron unha cámara daquela que valeu unha pasta, tío. Eu gravaba ou facía o parvo na casa, sempre gustou editar sempre, pero nunca me dediquei o que nunca estudiei, porque ao fin e ao cabo son profe de infantil. Pero sempre tuve como hobby, sempre me molou o rollo, e agora parece que o estou aplicando, pero de outra forma, porque disfruto moito gravando, sí, e disfruto moito editando, o sea, xa tes o pack completo. Sí, o sea, que o paso moi ben, ao fin e ao cabo. É un consello que sempre digo a todo o mundo, é que disfrute do proceso, vamos, non de que se obsesione con quero tanto, sempre disfrutar do proceso, pero creo que xa en cuestións de toda a vida. Sí, penso que sí. En galego, porque foi, claro, en galego, porque falas tú. Son galego falante, claro. Aquí estou, o sea, pero galego foi, eso, saleume en galego. É verdad que ao principio en TikTok dixo, había moita xente que me falaba en castelán, e fixen 2 vídeos, 2 ou 3 como moito, co texto en castelán, incluso falando, sí, 3 terei falando. Non me sentía cómodo, e dixo, pero se eu tampouco quero vivir desto, o sea, tal, nada, bueno, facer en galego. Puf, e foi para arriba todo, para arriba, dixen, foi como que tiñas tan asimilado de que había que falar en castelán para chegar a todo o mundo. Isto, para que? Se eu falo galego, ao final... Ao fin e ao cabo, o mellor que pode haber é a naturalidade. Isto. É a naturalidade de un. Forzar a falar un idioma que máis non falas normalmente. Efectivamente, ese consello que daban todos que dicían, sé ti mismo. Pero que é así?
Porque se eu chego a falar castelán nas redes, algo que en realidad non o son, non estou sendo eu mismo. Non teño a miña naturalidade, non teño ese humor que teño eu, non son eu. Se forzado. E como levaches o tema de cando empezas a crecer moito, como levaches ese... Claro, eu nunca fui consciente hasta que nos deixaron salir. Nunca... Obviamente, te vías aí, obviamente, xente vías que falaba, claro. vías que medraba, vías que, bueno, eso que che falaba xente ao Instagram, no Instagram sempre foi moi por detrás, agora que actualmente xa casi están á mesma para, pero sempre foi por detrás, pero iban che falar en Instagram, iban tal, e diste, falame xente desconocida, que é ao final para min, pero que está aí, como me gusta o vídeo. Pero o meu choque foi cando nos empezaron a deixar salir, pois un día sempre comento, porque foi un choque raro, estaba indo polas cancelas, polo centro comercial, ca mascarilla, en inverno e tal, e veu unha chica e díxome, eres Gabi? Eu que díxeme de pillado, e dixo, sí, e dixo, algunha chica que é amiga de non sei quen, e dime, mira, podemos sacar unha foto? Eu que día se me dio pirado. Que está pasando aquí? Digo eu, sí. E dime, como me gustan os teus vídeos e tal, o meu mozo tamén e tal. Sacámonos a foto. Claro, eu estaba ca miña moza, cos pais da miña moza, e quedaron así, en plan... Claro, os pais da miña moza non tiñan conocimiento, sabes, de tal, e quedaron así, pois che pido unha foto. Digo, me dixo, a verdade, non o sei ninguén. Supoño que será por isto e tal. Pero despois, unha vez que, bueno, nos abriron máis esa corda, non? Que tíamos aí e tal, aí foi cando nos dicían, che, Gabi, ou miradas. De feito no súper. É dicir, conozco e... Sí, aparte, nótanse. Esas miradas que están aparte de xente meterlle un codo a mirar, sacar un móvil, poñer un vídeo meu en alto, sabes? O sea, era como un plan. Despois, bueno, era como facendo un estudio. O 90%, sí, da xente que me sigue é galega, é de Galicia ou emigrados, bueno, sei que hai xente que me sigue de Valencia, de Madrid, que se interesaron polo galego a partir desa conta, é algo que me fai moitísima ilusión, que mo din eles. Non te entendo nada, pero me hace gracia. O sea, vale, eu non, que me parece curioso el idioma, vamos a intentar aprenderlo. Eso para mí foi unha ilusión. E aí, sí, claro, empezas a... Dís, pois as probabilidades de bater con alguén que me siga son máis altas estando aquí en Galicia, cando 90% velas estadísticas que sempre curiosidade e digo, a maioría son de Galicia. Entón, claro, empezas a fazer, a ir a festas na que hai máis xente, entonces aí sí que ves que empeza a xente a jugar a mirar, a pedir fotos, a jugar a falar, a preguntarche. Tío, mi má. En algún momento sentiches agobio ou... No, para mí é un placer. Sí. Para eso estamos. Eu quero dicir, eu sempre fundi, ao fin e ao cabo, como parte desto, non? Jová, para mí sempre, nunca tuve ningún problema, sempre foron palabras moi bonitas, o sea, que ao fin e ao cabo non tuve ninguna falta de respeto, nunca cando é festa, cando é o mundo da noite sabemos como é, non? E que xa, bueno, vas máis contento e tal, e nunca me veo alguén pasado de voltas, nin, tal, algún que che ven, tío, sacar tal, como mal, pero sempre con moitísimo respeto, nunca me faltaron ni nada. Eu aquí, eu penso que eso forma parte, exposte, é algo que, bueno, para mí é gratificante, ao fin e ao cabo non me molesta, ni moito menos, porque moita xente escríbeme despois, ao mellor que me ve, non ven 20 e non me atrevían ou calcar cousa. Eu os únicos, é verdad, que o único problema que tuve, que houve un par de, un par de chavaliños, que vexo que eran chavaliños, na foto de perfil, sacaronlle fotos ao meu coche dunha vez. Se vironme salir, deberonme deber salir, obviamente, porque non sabía como sacar o meu coche. Ali nunha fervenza e tal, chego a casa, teño un privado, vexo e digo, teño as fotos do meu coche por diante, por lo lado, por detrás, como se fora o seguro. E dixen eu, isto é un texto. Gabi, 20 e tal, pero fíxome moito ilusión verte, pero non me atrevín a pedirche unha foto. E dixen, mira, isto non está ben.
se queres vir, ven onde min, fala comigo, que non pasa que non mordo ninguén, sabes, sacamos a foto, que tal, pero isto non está ben. El foi, arrepinteuse, borrou a foto, tal, e dixo, como que se dou de conta, para min era un chavaliño de 15 anos, pero bueno, hai que concienciar tamén de que eso non está ben. Ou incluso si que outra foto por detrás, que a miña parella paseando. Eso ten que ser algo incómodo. Claro, xa teño falado con outros compañeiros que están tamén metidos no mundo das redes, que han pasado, eu sempre digo, isto non está ben. Non hai problema, ventón de min, non hai problema. Pide unha foto, pero... Non pide a foto, ou como se quere falar comigo, non hai problema. Pero isto non está ben. E aparte, sobre todo, hai fotos a metros. Hostia. Sí. Que foto que está super cerca, sabes? Se un dijo do coche que non estaría ali, pero es a 1 metro, pero... É que che puñase un... Casi, por detrás. Sí, entonces, quitando eso, que aparte é un poquito máis mala, pero despois cubre un 98% que ven por riba, o sea que non... Algún humorista, ahora falando sobre como planeas os teus vídeos e todo, algún humorista prefire ter, por exemplo, o guión, un guión, e outros prefiren ter todo improvisado, facer todo improvisado. Ti que eres dunha parte? Son moi improvisado. Sí, é moi improvisado. Podo dicir que hai un 85 improvisado e o resto 25, o sea, o 15... E cando faz os guións? Cando non che sale así... Algún vídeo, máis que medo, como se me ocurren as frases, anotalas. Máis que nada, no momento. Teño ainda un vídeo pendiente de gravar que levo meses aí, que as frases ainda non me puxen a gravar. Acordamos as frases, entón, deixo-me anotalas, porque no momento váiseme ou non me sale xusta a frase que quero, tal, así que teño anotado. Como os cantantes, cando se ocurre algo. Xusto, vai máis parecido. E pasa, así, sabes? O sea, que tal, ese que algo pode ter, pero hai vídeos que son totalmente... salenme. Hostia. Como... De onde sacas os vídeos? É dicir, ves un vídeo en Twitter e dices, hostia, pues este con isto podo facer isto. Sí, máis que nada é eso. Que recreo a miña situación na cabeza como se estuvera dentro con esa persona. Pero é que sacas non sei cantos vídeos ao día, pero unha burrada. No, ao día non, máis. Ao día? Si, un ao día, suelo intentar sacar, sí. Más os vídeos de Instagram, as historias, tal, vídeos de comedia. Si, sempre intento compartir como memes, sabes? Porque eu quero orientar que a miña... Nunca fun o típico influencer de hola chicos, estou aquí e tal. Sei que podo facer, porque me gusta tamén o de gravar un blog, tal, e despois edito e tal, pero ni salo eu, sale o que estou vendo. E si que por exemplo, bueno, ese subo os meus memes ou as miñas movidas e tal para orientar o contido do humor. Pero claro, moitos digo, joder, con isto podo facer algo ou tal, e sempre estou aí, teño un apartado de guardados para facer, o sea, que digo, con isto podo, imagíname como se estuvera aí. Eu estou a miña cabeza funciona, estou dentro dese vídeo. Entonces é como que xojo, ei, ti, que faz aí, non sei que, tal, e sempre xojo con iso. É o de no resto de España, en Galicia, ese tamén é o mesmo. É que a idea foi como, sabes, eu vira o de inspirarme moito. Hai unha chica daqui de España que se chama Esperanza Gracia, que fai situacións moi americanas, moi de película, e despois comparas con España. Eu no momento digo, joder, pero que nosos galegos tal, sabes, temos ese rollo. Podo sacar pero máis corto, máis, porque ela sí que fai como máis escena, un sketch, sí, máis sketch, máis escurrado, pero algo moi frase, moi directa, moi situación, moi paz. Pois aí saleume. Foixen a introducción moi de cando non sei que non sei canto. No resto de España. Aí está. Fixen o tal, que eso saleu de min. Despois, o primeiro non sei cal fora, de feito. E de feito era cando morre alguén. Creo que era. Soname esa frase. Sí. Creo que foi o primeiro que suben e despois é que teño parte 1 ou parte 2 de cando morre alguén, claro, ou de cando alguén che fai unha cobra, ou sabes que teño un parte 2 porque sí que... Ou cando che cerran a porta do coche, ese o en galego tal cual me nomaba. É que ese vídeo teño un dos meus primeiros vídeos. Sí. Teño ese vídeo, pero en plan cerra a porta e salo despois dentro do coche tal.
Pero isto teño que introducilo aquí nesta sesión como é debido. Ese que despuntou de carai ese vídeo, cuidado. Cal consideras tú que é o teu vídeo máis currado, que máis tempos tú vaiches facendo? Ai, currado en tempo en sí igual. Ou que tuveras que repetir moitas veces porque non che salía tal. Mais é que eso pasa, o sea, sí que pasa porque eu son moi de, me justo aquí o como plano, me pega, sabes, ou como pega a luz ou tal, son moi de, incluso cando hai algo de noite, espero que sea noite, o sea, é que non, ou como meter o fondo verde, que se che facilita, xogo moito con eso. Pero máis así de currao é cando hai algunha marca. Sí que tuve varios que sí que posicións de cámara xa máis tal, máis é como que eu son moi trapalleiro comigo eu, pero cando me piden que sea profesional é como que son profesional, sabes? É unha cousa movida. De feito, sí que teño unha colaboración aquí cunha clínica que é de Boiro e tal. Desde que mando un saludo a Luisa, grandísima, e ao seu equipo, non sei. A todos, mando yo todo. Ese tamén fora bastante currado porque xogamos con 2 móviles. Hostia, cuidado, E dixi, vamos a aproveitar, tiña iPhone tamén ela, entón co AirDrop e tal, xa era moito máis fácil. Unha empleada, tal, puxámonos ali e ese foi, o sea, a nivel de elaboración, porque a má risa, para todo acostumbrado como a falar comigo mismo. Pero en ningún momento che dá, joder, que te ten que dar risa. Sí, a veces sí, pero é como, se estou con a gente, dame máis a risa, obviamente, porque ao final o posto moi serio, pájale risa, tal, non sei que, e ao final ao cabo sí que tal, pero comigo mismo é como un pouco esquizofrénico, sabes? En plan de que me poñen así, que tal? Monto unha película eu solo, sabes? Que crees que diferencia o humor español do resto de España ao humor gallego? En que crees que hai a diferencia? Nos vídeos que hai, por exemplo, de algún tiktoker de Cataluña, de humor? Bueno, creo que a nivel, porque como dixo, o idioma trae cultura, non? Cataluña, o País Vasco e nós, Galicia, temos esa cultura. Pero despois tamén tes Andalucía, que ao final comparten idioma, tamén teñen o seu toque. Un extremeño tamén terá o seu toque. Entonces, esa diferencia é que temos un humor que é moi noso, e sobre todo daste de conta cando vas afora que non pillan. Claro, un humor moi da zona. Sí, é disti, somos moi cerrados aí, sabes, nese aspecto. Pensará o mismo de outros, claro. Eu teño amigos de Madrid, e ao mellor estábamos falando entre nós, que entenden o galego, agora totalmente. Sí que... pero eso que... Como traduces esa frase? Diste, ostras, non sei traducila. Porque é como... moi gallega, que non sabes como... Sí que digo... É como digo isto. Explícolle de outra forma, sabes? En plan, pois é isto. Joder, tamén, que revesados sois, ou tal. Que non o sei, tío. É cosas que... Aí daste de conta, diste, joder, pois é como que temos un idioma moi marcado. Falando como eu teño un primo en Cataluña, en Barcelona, tamén eles teño... Es que isto non sei... E digo, ostras, tío. Estamos no mesmo país, é como... Dios, temos moitos tipos de humor. Moitas cousas, eso mola ter esa diversidade cultural, eso mola. En Galicia temos moitos influencers de humor, temos a Mandallo, Sieira, Pepi Lucas. Cal recomendas tú? Un que vexas moito, tío, que che gusta moito, sí, é que eu aí influe tamén entra outra parte de amizade. Amizade, non? É Pablo Meixe. Pablo Meixe, bueno, xa conoces antes de que incluso, bueno, despuntar ahora. Eu sempre dixen que era un diamante en bruto, tío. Ese zumbao da cabeza, tío, desde aquí Pablo estás zumbadísima da cabeza. É así, ele é así. Era un diamante en bruto. Estaba claro que tiña que reventalo en algún momento. Foi o timing, o sea, dou ca clave, que foi a plataforma TikTok.
E dou ca clave, estaba claro que se iba a comer todo o panorama. Estaba moi, moi claro, aparte que ten moita formación. Sí. Ten moita formación, ten ido incluso a Canadá a formarse. Cambiou dou ca tecla, aí está, estaba moi seguro. De feito, eu despuntara antes que ele, que eu tamén facía as miñas entrevistas en Twitch. Sí? Sí, na cuarentena tiña as miñas entrevistas en Twitch, e levaro el, fora o segundo. Hostia. Fora o segundo que levaba, din, Pablo, tal, sí, sin problema, tal. E faláramos deso, está a entrevista subida aí, spam, do meu canal de YouTube, chamase igual que en todo, chamame igual en todas as redes. Claro, e faláramos un pouco do tema do humor, de como estaba desenvolvendo o humor e tal. Estaba claro que estaba claro. É que ahora mismo é un dos top de... Todo o triunfo que tuvo, alegreime como se fora meu, tío. Sí? Sí, sin duda, tío. E sempre dixen, dixo de aquí e dixo fora de camas, dixo, é que cada seguidor, cada todo, o sea, para mí, como se fora para mí, é que alegreme tanto de que despuntara, de que comer, dixo, é que vas chegar ao millón e todo, tío. E isto cando tiña 20.000. Hostia, tiña 700 e pico mil ahora, ou non sei cantos ten. E Instagram igual, pumba, mallao. É que era cuestión de tempo. Veulle, pois cando eu tuvo que vir, pero un diamante en bruto que ahora mismo está... Ahora mismo. Para mí é un top ahora mismo de se falamos de influencia aquí en Galicia. Outro dos, bueno, aparte de todos os que dixemos, hai outros españoles que tamén están despuntando. Fijaste en algún fora de Galicia? Así, aparte da que dixeches antes do resto de España e tal. Xo, que Esperanza Gracia faceme moita gracia. Fai moita gracia por ser unha tía que esa me mola moito. Esa tía mola. Despois, a verdad que o meu algoritmo é un pouco extraño. Todo memes. Sí, é que eu claro. Absorbo moita atrapallada, tío. O dunha vez era moi fan, vía o farmacéutico moito. Sí, eu tamén teño no algoritmo. Ese vio, pero cando tipo tiña 10.000 seguidores, empecé a ver cando emulaba moito. Vexo cousas tamén de coches, moito de... Había un que limpaba coches, había como limpaba o coche, o sea, é que joder, vio hasta entreteníame. Sabes, viches alguna vez un vídeo dunha prensa? Sí, que rebenta cousas. Esa é unha locura. Pois eso. Satisfacción, man. Sí, había o mellor eso. Despois, eu sei que consumo máis, o que máis consumo é YouTube. Sí, YouTube. Pero desde 2012. E non pensas en volver xa que tías o canal, tío? Non, é que me ocupa moito tempo, tío. Sí. Moito tempo. Eu en Twitch sí que o pasei moi ben, estaría en Twitch e tal, pero en galego, estuve sempre full en galego. E volvería, pero come moito tempo. Ahora sí que me come, aparte estou con as oposicións e agora sí que non podo, pero nada xa. Cando tes o examen? O 1 de outubro. Está aí a nada. Está aí, de feito estou de vacacións, pero estou hincando os codos a Marte. Entonces, bueno, ahora teño máis tempo en vacacións, obviamente, estou máis tal, pero... E se sacas as oposicións, vas deixar TikTok? No, vas seguir. Eso non deixei hasta ahora, que se sabe, estaba traballando e todo, simplemente máis para asegurar a plaza, pero sí que seguiría todo igual, o sea, non hai problema. Eras falando así un pouco tamén, tes moitos seguidores en Instagram, en TikTok. Canto paga TikTok por... Págache por visualizacións, por... Sí, creo que paga por visualización, pero sinceramente non mirei. Vin a veces aí que tiña cartos e tal, pero... No, a veces que é unha miseria. Sí. Teño falado con outros, é unha miseria. Paga máis Instagram ou pagan as marcas en sí? No, nada. Instagram paga. Hostia. Ou polo menos que eu saiba, a ver se agora vai pagar eu que estou perdendo cartos, No, pero sí que eu saiba, non paga máis. Instagram máis está orientado a marcas. Pero TikTok sí, cando empezou o rollo de pagar por visualización, xa se vía que era unha miseria. 0,01 nada, sí, botábamos o cálculo, bueno, non sei que cálculo exigen, pero depois falabas con outros que ao mellor sí que tiñan máis reproducións que a ti,
Non, Pero nada. Nada. Pode vivir alguén que tiña Millóns, 50 millóns de seguidores, poño. Algo fora do normal é que tiña que suba vídeos todos os días e que cada vídeo tiña 5 millóns ou algo Animalado. Se eu penso que é eso, sí, pero nunca me preocupei, básicamente. Xa fan partner para que non se vaya de aí, entendo, va. Aparte os requisitos son moi light para entrar. Para entrar. Para cobrar, pídenche mínimo 10.000 seguidores, ter creo que a serie que fai tempo que firmaron, que vale, me meteron no rollo. Meteron unha serie de vídeos subidos, nada, o sea, non sei cantas, non sei se había reproducción, non sei. Pero nada, o sea, era como moi básico. Ahora volvendo ao tema do humor, como crees que está cambiando o humor do que viñamos, do humor máis, non decirlo así, pero un pouco máis machista, máis tal. E agora que estamos nun momento en que calquer chiste pode sentar moi mal a moitas persoas e tal. Como controlas eso? A ver, será unha situación bastante difícil. Vemos aí o caso de David Suárez. Pues eso... Estuvo a punto de ir preso, por decirlo eso, tal. Eu creo que o humor é como ficción. Sí. Hai xente... É que o humor para cada persona é un mundo. Para ti pode ser unha cousa, para mí pode ser outra. Conozo a xente que o humor serveulle de autoaxuda. Para incluso para a morte dos pais. Hostia. Hai xente que, claro, faz un chiste desos con familia estruturada e todo tal e oféndese. Hostia. Entonces, que? Sabes? Non chove justo de todo. Entonces eu, por exemplo, sempre sí que é verdad que evolucionou tamén para ben, pero xa non un chiste ou tal, máis outras cousas, máis sketches, sí. Que había máis, había cousas que un toquiño había que... Sí. Tampouco te dabas de conta, porque no, te criabas con eso, era como un plan, tío normalizado, pero sí que faz un pouco de ahora xa que maduramos, ou volvelo a ver ou tal, volvelo a ver e diste, a mí solamente todos moitos vídeos de antes de entrevistas a xogadores de fútbol, preguntábanlle e cociñas ya o teu mozo, era unha burrada, se diste mi tío, é que eso víalo, ao final criabaste con eso. Entonces sí que ves que avanzou moitísimo, alegro moitísimo, por favor. Estábamos moi ese humor dos 90, por dicirlo así, que eso era, xa había anuncios. Eu creo que eso, máis que os chistes en sí, sketches, eses vídeos que había, YouTube xa avanzou moitísimo. Sí, de como era agora. Eu empecé vendo o Rubius. O Rubius, cando tiña 60.000, 50.000 suscriptores ou algo así, que empecé a miralo. Había cousas que non é o que é agora. Charroulette tamén, por aí andaba. Sí, temos aí o noso querido Gusmicho, non? Que era, tamén facía moito deso. E ao fin e ao cabo, tamén eles se deron de conta, Sí, cambiaron completamente. Eso está moi ben. Outra mentalidade. Temos agora un Play, tamén de hoxe, que fai... que antes tamén tiña ese... Pero eu creo que é eso. Unha cousa... O verdadeiro problema que vexo é que se, por exemplo, casos como este, como o Rubius, seguir facendo o mismo. Aí xa dices tú... Entonces aí diste, non. Pero unha persona, eu sempre moi de que unha persona cambia. Eu sí que creo no cambio das personas. Ti tampouco eres o mismo que eres o ano pasado. No, isto... Incluso nunha semana podeche cambiar a vida. Entonces, a cuestión é esa. Ora, se levas 10 anos e eres a mesma persona, entonces hai un problemilla aí. Aí sí que sí. Aí sí que eu sí que é o que vexo. E o humor tamén ten que ir evolucionando. E pode facer cousas de humor perfectamente que caian en gracia a todo o mundo e non teñen por que ofender. Ti veches algún chiste que tiñas preparado xa e que paraches de... No, sempre publicaches todo. Sempre publiquei todo. E algún tema que querías tocar, pero vendo como se movía a cousa? Non, sempre fui un libre, ¿Sí? Nese aspecto. Nunca me sentín... Home, a ver, se a mí se me poñen a mirar... Eu que sei, tampouco fajo, sabes? Sempre intento,
ser eu. Entón, como son eu, non sei si eu non disto moito do que vedes en cámara. A ver, non ando por aí de chiste, como chega un, contame un chiste, como decía Dani Rovira, contame un chiste que encontro por la cara. No, tío, sabes? Pero ao fin e ao cabo non teño ese personaje que se ocultan, que aí tamén hai que mirar se hai moitos que teñen ese personaje para ocultar en realidad unha cara ou que é ten. realidad, aí está, claro, sabes, que moitos escudan, no, que era un personaje. Eu son, a ver, se che dixo, non teño, son eu, nunca fajo tal, ao fin e ao cabo había que mirar moitos grupos de WhatsApp que ten moita xente que critica. Eso, aí está. É que en Twitter tamén, por exemplo, Twitter, unha rede social que hai, creo que moito odio. Moito odio, sí. É porque non tes unha identidade, és un avatar que dice cousas, ese é eu creo que é a verdadeira cara. Claro, aí está. Aí a verdadeira cara, sí, pode ser. É que o problema tamén, bueno, Instagram tamén cando fan as cuentas falsas, de incógnito, como dixo eu, sí que claro, detrás dunha pantalla todos son moi valientes, por decirlo así, non como dixo, eu vexo tal e diste, non, pero eu penso que a hora da verdade non, eu creo que é unha forma de expulsar ou desestresar, non entendo. Twitter antes, en 2012, era unha jungla. Era sangre. Sí. Era chistes que eran negrísimos de todo. Que eso era mimada. Eu Twitter nunca tuve de feito, consumo máis Twitter agora, daquelas tuiteabas o calquera parida, sabes? Sí, ahora tal, como eso, fajo, estou cociñando. Ou tal, ou aquí de tranquis. Pero seguía contas Mima. Mesmo Billín, Auronplex, meteu moito lío. Eu seguía eso. Tamén te salía. Tiñan como unha especie de algoritmo. Eu a Auronplex, eu seguía en Twitter, e estabas aí, eu non sabía nin que era, famosa, sabes, tal, e víalo aí, e diste, Dios, tío, claro, agora sorprendime que salía ahora, porque eu digo, como que eu xa sabía, e diste, como un plan. Bueno, a ver, cambiou. Eu tampouco ve moi ben que se hatear ahora todo, porque pasaban máis de 10 anos casi. Eso é unha tontería. Unha cosa é eso, volveremos ao de antes. Sigue así. Entonces sí. Entonces hai que justificade, pero están facendo un contenido guai, non cambiaron xa onde vai, é que non é que cambiaran a raíz desto, de que lle pegaron un toque de atención, non. E foi cambiando progresivamente e tal. Foi evolucionando e aí se ve. O que en realidad hai que aplaudir eso. Eso que hai que aplaudir. Non coller e dicir, fai 10 anos insultaches a un... Bueno, tío, Sacanche tweets de onde sexa. Mira o teu. Ou grupos de WhatsApp, como decías antes. Grupos de WhatsApp, moitos, ainda había un meme de yo en Twitter, en plan, criticando todos, mi Discord con mis colegas. Todos presos, sabes? O sea, que suele pasar. Que en privado normalmente as bromas son diferentes. Aparte, sabes como tratar aos teus colegas, sabes? Por exemplo, o colega pode me vacilar, non me vai ofender, sabe? Porque sabe o límite, o que me ofende ou que non. Eu o meu colega, ti, barbo, tal, non sei que. Non sabes que aí non lle vai ofender. Ou non vou ir pola calle, un fulano, e ti, barbo. Como de Caranchúa, que se toman. Dices tú, a ver, son amigos así, pero aquí xa un repartidor. Claro, sabes, que son... Aí, bueno, as cámaras ocultas aí é normal que... Pensaches alguna vez en facer cámaras ocultas? Pues está guai, pero nunca... No, porque aí sí que pode rozar aí algo... Aí sí que... que sei, o mío estás tranquilo nun bar e venche un tipo, sabes, ou unha tipa que che ven aí a tocar a moral. Hai cámaras ocultas e cámaras ocultas tamén. Eu vin hai cámaras ocultas que obviamente non me facían gracias. É como que che creaba incluso incomodidade o vela. Eu vía tamén moito tiparraco e había cámaras ocultas que eran como en plan, tío, a ver, eu creo que... Porque eu poñime tamén na situación da persona que... sabes? Eu vou pola calle, vou facer a compra, a un tipo de faime eso. Había outro tamén que chamaba Mr. Anderson, le ve, creo que era tamén, andaba, empezara tamén, era un chavaliño, andaba berrado, dicía, aparte, dicía yo, un señor de 60 anos. Sí, aquí saleu outro, como, bueno, girouse o señor, que tal tú? Sí, tal, houve un que tamén cobrou. Sí, cobraron, ao fin ao cabo... A ver,
Ti non sabes como reacciona Aí está. tal. Entonces, E pensaches facer outro contenido ahora? É dicir, ahora tes os vídeos estes de humor, pero outro contenido tipo, non sei, pequenos blogs de TikTok, sabes? O mítico... sí, empezar... tamén me gusta moito. O tema eu fago, móvime tamén moito por Galicia e tal, gustame tamén descubrir festas novas. Sí que algo así máis, pero bueno, tamén hai máis bastante contido tamén dese, o sea que hai parte en galego. Nada, tamén hai un vacío aí, deixo caer, a ver se a gente se anima. O mundo fitness non hai personas en galego tamén. Hai bastante, sí, aparte que está en auge, son moi friki do mundo fitness tamén. Bueno, tamén a veces eu teño tamén o meu cambio físico tamén subido aí, a veces sí que hai xente que me pregunta e tal. Sí que podría tirar tamén algo por aí, algún tamén escrito en plan, por que non faz unha conta para o mundo fitness e tal, e eu xa pena que xa me va. Ahora mesmo sei que non estou pechado a todo. Ahora mesmo, ahora sí, pero que sabe no futuro, non sei. Non sabes como vas a acabar. Non sei. E como te ves daqui a 10 anos? Ni idea. Ni idea. Profesor de infantil? Sigo igual, pero sí que ao mellor sí que me molaría abrir un negocio, eso sí que sí. Eso é algo que sí que teño sempre aí. E de que sería? Bueno, unha... No. Total. No, aí sí que non me van chapar, no. Teño varias cousas aí en cabeza, que son proxectos aí que tan... E algunha colaboración con algún TikToker? Te has pensado? Sí, teño falado. Sí? Sí. É que vai estar aí, hai que cadrar, sí, que teño unha, pero sempre se fala, pero que entre ao fin e ao cabo a vida laboral e todo, sí, non che dá. Entonces eu, cando ten que cadrar, ha de cadrar. O sea, por eso nunca dixo, vou sí facer, non sei. Non. Cando salga, xa se saberá. O sea que xa sabía. Bueno. É como un día normal, teu. É dicir, como un día. Un día normal? Sí. Levanto máis 6:15 da mañá. Hostia, levantaste cedo, carallo. Fajo o meu desayuno. Eu vou repetir, son un friki do fitness, estou con un preparador físico e todo tal, entonces sigo unha dieta. Bueno, a dieta, xa comer ben. Sabe que parece que hai que poñer o nombre de dieta, pero sí, unha dieta. E nada, le fago un desayuno e vou para o cole. Entro ás 8 este ano, este curso pasado, agora entro media hora máis tarde para o curso que ven. E nada, fago o meu labor de educador infantil e cando salo de traballar pois sobre as 3 e pico 3 estou chego a casa, está a miña parexa, vou teño un conto, que tal o día, que tal, non sei que, preparo as cousas e vou para o gimnasio e pois salo do gimnasio, entreno, o sea, cando salo se gravo ou se xa teño a idea vinculada, se podo sacar 2 días, se saco 2 vídeos adiante, incluso que saco vídeo xusto chego de traballar e xa faz o vídeo, se xa teño xa en mente, xa baño, xa saco de diante ou tal. Bueno, agora estaba estudiando, o sea que sí. o vídeo intentaba sacar un par deles ou sacar un rápido ou sacar tal, e despois dedicaba a estudio tal, e despois ao mellor á noite bueno, entre merendar e todas as movidas, sí. Tal, despois á noite xa me estaba con uns colegas en Discord sí, ou estou con a miña parexa, vemos unha serie sei que un tempo, sei que despois pa a cama. E non grabas varios vídeos e vas subindo, por exemplo, mañá non me apetece moito gravar, subo un que teño grabado. Sí, hai veces que saco 2 vídeos no mesmo día, entón xa teño un hoxe e un mañá, xa van 2. Hai veces que saco eso, bastantes, ou aí se estou sin ningún, vou grabando día a día. É o que gravo xa o subo. Sempre intentas ter un vídeo por lo menos. Ahora en verano, de feito, que teño, eso non é irónico, pero teño máis tempo, pero fai menos. É como que xa tiña a rutina. Agora estou forísima de rutina. A mí gusta meter unha rutina moi marcada. Son moi tum. Esto ás 5, esto sí, estou moi de rutinas. Hostia. Claro, non ter unha rutina marcada é como estou desbrajustadísimo, pero totalmente. Hostia. E agora falando do fitness, que tamén me interesa, porque eu estou empezando un cambio e tal, como te motivas, tío? Porque a mí hai veces que dices tú, é moi complicado, tan que che fase clic a cabeza, tío.
É máis que a motivación, como dixen antes, tens que disfrutar do proceso. Porque un cambio é a largo plazo. Non é instantáneo, claro. A mí sempre foi algo que me chamou a atención. Hostia. Moito de... Sempre me gustou o tema de... Pues, non sei, é que moito asociamos a Son Goku, pero eso, tal, eu tamén quero ser como Son Goku. Era como eso, non sei, eso que nos introduciron na cabeza. Vías eses dibujos dos 90, estaban todos mamadísimos. E ti querías ser un deles. A verdade que ao principio empecé aos 17 anos, iba un pouco ao gimnasio, a verdade que pecaban moito de comida, sí, a parte sobre todo caía, o sea, eu era sempre fui moi delgado, sempre fui moi delgado. E a mí o que motivou, mira, a miña motivación, eu no último ano de carreira empecé no equipo de fútbol americano de Santiago de Compostela. Hostia. Aquí tes os Towers. Non sabía que existían. Pois aquí en Coruña tes os Towers, eu estaba nos Black Ravens de Santiago era a Liga Galega. Claro, eu pesaba 75 kilos, eu mido un 81, e había peña de 100 kilos. Que chocaban contra ti e tomaban por culo. Como un doñero, nun viaxe. Foi un golpe deses. Hostia. Iso ten que ganar. Eu xa quería, xa era algo que quería, e empecé a ir todos os días. A comida sí que non, comía normal, libre. Pero sempre fui moi comedor. Nunca lle fixen asco, ai, que isto non me gusta, tal. Sei que teño preferencias, pero suelo comer de todo, como de todo, non teño problema. Iba comendo, tal, non sei que, fui entrenando, e despois, bueno, tiña o dueño do meu gimnasio, que sí que me tiña unha tabla bastante, aparte ele era culturista. Hostia. Sí que me fixo unha tabla, tal, non sei que, e nun ano, sei que collín bastante masa muscular, acompañado un pouco de grasa, obviamente, porque non facía como ascos como de vida. E despois foi empezar a entrenar, sí que tuve bastantes paróns, despois volvín no 2017, aí a darlle caña, pero sí con algo máis de dieta, tuve co mesmo entrenador, aí xa con tamén un pouco de dieta, sí. Pero máis ou menos, é un proceso moi largo, estou che falando xa, o sea, teño 31, desde os 17 anos te miro o proceso, e agora hai moitísima máis información. Antes non... era moi old school. Sí, aquilo, eu acordo me entrar nese gimnasio todo oxidado, fotos de Ronnie Coleman, bueno, que son culturistas top, pintura gastada, o suelo levantado. Eso era un verdadeiro gimnasio. Que queixábanse agora en plan de, bueno, es que la mancuerna esta, non sei que tal. Tío, veña, pesa o mismo, 20 kilos aquí que ali. Tal, que che pude caer unha astilla de ferro, non? Que van a feira. E claro, sei que evolucionou moitísimo, hai moita máis información e demais, sei que ves que claro, o proceso é lento, foi salir da cuarentena e volvín cun bueno, xa tuvera con el e agora estou a tope con el, con Quique, que de sempre o recomendo porque é un verdadeiro profesional de Boiro, ten un xinasio Corporis Gym ali. Xudoume moitísimo, porque aparte un bo preparador físico tamén ten que ter a súa parte como de psicólogo, sabes? Sí. Porque hai xente como ten un TCA ou que sea, entonces hai que ter un pouco de psicología tamén a hora da comida, sobre todo. É que a mí é o que máis me costa, a comida. A comida é o peor, tío. Salgo de traballar ás 3, poñerte a facer a comida e dices tú, é que eu fago comida para toda a semana. Hostia. Sí. Preparas tuppers? Todo. E xa tes todo preparado. Isto leva unha vida de tuppers. Hostia. He feito comer pin de plato, perdón, xa non... Xa dices tú, que este? O sea, faiseme raro, algo raro, pero sei que pero tamén sei disfrutar, hai que ter equilibrio, vale? O fin de semana podes ir a salir a cenar, podes tal, pero sempre mantendo un equilibrio, que non podes acoller e chegar o fin de semana mangarlle 25 cubelitos, vale? O sea, ou chegar e salir do gimnasio e mangome 5 cañas, no, tío, o sea, hai que buscar o equilibrio, vale? Podes te pasar un día, non pasa nada, non che vai o corpo, non che vai a dicir, no, vou acumular aquí todo. Se ti cumples, ao largo plazo vas ter moito mellora, moitísimo mellora.
É un proceso, creo que bastante duro. Está me costando bastante, a verdade. Pero eu sempre, se podes, poñerte nas mans de alguén. As mans que, eu, por exemplo, necesito, que alguén me dixo que teño que facer. Sí, ahora mesmo estou nas mans de Adrián Lombos, que é da que mando un saludo, pero está me costando. É un proceso, ao final pasas de estar sentado todo o día na oficina. Non, é que iso é moi complicado. Claro, chegas a casa e dices tú, facer de comer, tío. Aparte de facer comer, é algo de comer, tío, que facer tal, outra cousa. Non, pues eso é cuestión, é unha organización, é moi chungo, moi chungo, organizarte, levar as comidas e todo tal. Ten unha disciplina. E ao final, é verdad, unha vez que tes o rutinario, telo automatizado, tío. Telo super automatizado. Eu primeiro estaba así, estaba en plan, tío, é que pereza, tío, tal, aparte de facer de comer, non sei que, non sei canto. Paz, rutinario. Pum, fajo isto, pum, non pensas xa. Tum, non pensas. Xa te acostumbras a... Xa te acostumbras e faixas opcións incluso de para variar. Eu son un cazurro, como sempre o mismo. Pero porque me gusta. Aí está, levo 3 anos e sei que é verdade que non teño moito. Hostia, que ten que ser, non sei. Moito, esas fotos. Sobre todo as fotos, sempre digo fotos. Chicos, fotos. É o que máis... Chicos e chicas, fotos. Impacto. Sempre. Foto, ca mesma luz, co mesmo espello, foto. Tamén me recomendou, díxome, saca unha foto fai 2 meses. Sácate outra despois. Pasa un mes, saca outra. Pasa outro mes, saca outra. Non semana a semana. E olvidadevos do peso. A mí tamén me dixo que pesa un número. Pesa un número. Aí está. Pesa un número. Eu peso ahora mismo casi 92 kilos. O sea... Hostia, de 70. Que pesabas ahora... Cheguei... Claro, moita xente di... Jo, hai que... Jordes despois de adelgazas. No, tío. O sea, o proceso do corpo é así. Despois é unha fase de volumen, despois é unha fase de definición. Para crear un músculo, tens que meter material e despois limpas esa grasilla que... Bueno, que se te metes no mundo do fitness... Cuidado, hai moito contenido. Moito. Aparte, eu consumo moitísimo contenido fitness e gustame aprender sobre todo do que hai. Que ten que ser, non sei. A min... Eu quero seguir, macho, pero pouco a pouco, tampouco te forces. Quero dicir, non é un... Porque che ven un de... Tío, non sei que... Non, calma. Cada un ten o seu proceso. De feito, o que che dixe antes, cada un ten o seu clic. E ainda vira a... Ostras, que sempre os confundo. A Felipe Trescente e Alex El Capo, tío. Que son os dous fixeron un cambio Alex El Capo, creo. Eu creo que era Alex El Capo que dixo que pasara o Sekiro sin así dunha tirada que acabara logo meses e meses. Claro, ten que son unha matada, que nin Dios, eso. Cando pasou dixo, podo con todo. Se podo con isto, podo con todo, pumba. E empezou a andar, que é o que dixo eu, anda 20 minutos un día. E dixe gente, outros 20 minutos. Ponte un podcast, ponte o que sea. Os 20 minutos vanche así. Sí, volando, a verdad. Así, 20 minutos. E digo, pois para a semana intento 30. Un proceso lento, o sea, pero que non te vexas, tío, que teño que facer o press inclinado con non sei que, no, tío, cada un ten que ir pum. E reduces, pois intentas, ao tema da comida, diste, que é o que estou, porque, joder, tiño un colega que bebía 2 litros de Coca-Cola ao día. Tiño un pero xo fai moito. Claro, e diste, hostia, eso, claro. E el se diste, pero eres capaz, prova a quitar a Coca-Cola solo. Como o resto? Xa veixo. Sí? Conseguiu, non? Quitou a Coca-Cola a tope. Bebe Coca-Cola cero. É que a Coca-Cola, cuidado, é unha bomba. Ten un azúcar. Aquí non nos van a pagar, xa te digo eu. Vale, Coca-Cola cero, vale. Pero sí que é unha bomba. É unha bomba, pero a 2 litros indo por riba. Sabes, que non falamos de que tomes unha latiña. Unha lata, no, 2 litros ao día. Eso era unha animalada. Entonces, claro, foi quitala, sin ejercicio, solo co que se movía e tal, pumba, xa adelgazou. Ahora estou empezando a ir, por exemplo, a traballar aquí, andando, vivo ali en Iris, ali hasta 20 minutos máis ou menos, entón veño andando. Bueno, intento, sabes, moverme. Despois vou ao gimnasio, aí ao gimnasio, guai, paso tuve unha lesión de rodilla, bueno, ahora estamos costando volver. Bueno, se pouquillo a pouco. Claro, eu creo, ahora como dixetes un proceso largo, é lento. Vamos pouco a pouco. Pouco a pouco, tens que ser, o sea, tens que disfrutar. Xa sei que costa moito
sabes, arrancar e todo eso, os inicios son moi chungos. Sí, Para calquera cousa. Os Sí, inicios, é que traballo mesmo. todo, os tío, inicios. empezas, ai Dios, que estresante. Unha vez que xa arrancas, pa diante. Ahora falando, outra vez volvemos a ti, que outros hobbies tes, aparte do ejercicio e de facer vídeos? O gaming. Sí? Sí. Vale, che moito. Sí, la desde pequeno, tío. Xogo favorito? Buah. Buf, que complicado, É que os xogos favoritos eu sempre dixen, eu de película a min dixme, que película favorita? Tampouco te sabría dicir, pero é que mima algo que me dou Ou que xogas de pequeno e te que pa min impacta. foi algo tal, foi o Pokémon, tío. O Pokémon, sí. O Pokémon pa min foi Dios, é que O punto no que dixeches, joder, isto esa mola a Dios. a nostalgia, sabes? Claro. Os Pokémon, pensei no azul. Hostia, Claro, de feito un día Game Boy tiña Nintendo 64 co Transfer Pack que metías o Sí. cartucho no Pokémon Stadium e xogabas como se fora Sí. era Game Boy ao fin e ao cabo. E tiña o Pokémon azul. Ainda o tes, ainda o preservas ou xa... Teño que ter miña nai fijo que guardo está nun caixón fijo. Pá, pues o meu xogo favorito, isto de verdad, o Budokai Tenkaichi 3. Buah, o mellor Xogazo, Dragon Ball que Eu, pode existir. xogaba con meu primo, viciaba unha borrada. E non fixeron máis. E van sacar o 4 horas. Sí, pero a ver. A ver. DLCs a mazo, seguramente. Ahora o que vende. Que aí Todo está. DLCs. Ahora vende DLCs. todo a cachos. Pero por mí sí que foi o mellor Dragon Ball que pude existir. O Tenkaichi 3 é un animal. pasaba moi ben xogando. Ainda xoguei fai pouco, descargábame un mod que ten xa os personajes novos, todo novo. Non sei cantos horas lle botei a eso. Luchando eu solo contra a CPU, macho. É que as transformacións, Tal cual. os personajes que había 4.000, o sea, había Era un personajes, animal. Creo que era o elenco máis grande de sí, personajes de era un xogo. animal. Estaba Arale, o sea, era increíble, sabes? O sea, era as transformacións, as animacións das transformacións, que tienes que ter a Vegeta que non sei que, si non, claro, ter o Potalo, se non era fusión normal. Mima, que pasate? De transformarte en mono tamén era unha pasada. Cando había luna llena, ou se non tienes luna, que Vegeta lanzaba a bola. Vegeta era o único que podía facelo, o Baby. É que ainda me acordo. Moi ben o pasei. Tardes, o mellor pasábamos toda a tarde xogando. Tío, tamén, tío, é unha pasada. Para mí, sí. Ese xogo creo que é o meu favorito. Co The Last of Us 1 e 2. Non xoguei, só vin os walkthroughs. É que non tenho play. Xa xogazo. Tú xogas en PC, non? E agora sí. Pues ahora tes o The Last of Us. O pasa que, a ver, moi mal optimizado, pero... Sí, xa me dixeron, de feito. Bastante mal. Sí, a ver, duns anos para aquí, full PC. Sempre foi de Nintendo. Sí? Sí, sempre. E tes a Switch ahora? No. No? Foi algo que non pillei porque, mira, o tema do tempo a mí está consumido. Eu podo con un ou podo con outro, pero a Switch sempre foi unha compra que tuve aí. Porque, por exemplo, a Wii U é lamentable esa consola, sí, sinceramente. Eu nunca tuve, pero sempre tuve. Pasei da Wii a Nintendo 3DS, e a 3DS pasaron moitos anos a comprei a Switch. A Switch é algo, unha compra, tan un colega meu, é unha compra que sempre tuve un punto de comprarla na cuarentena, que é mítico de Sal. De feito co Animal Crossing, eu son moi friki do Animal Crossing. Na Nintendo DS. Na Nintendo DS tiña eu Animal Crossing en moitas horas, tamén na Wii tamén. A miña primeira consolas, foi unha destas de multixogos e tal, que tiña no Super Nintendo tamén, tiña xogos era un pouco... non sei, é que os pais aí, pero non sei, pero tiña xogos do Super Nintendo tal. E tiña os cartuchos funcionaban, que eu non entendo, pero non era a Super Nintendo. E dai, si que tuve xa PC daquela. O FIFA 98 xogaba no PC. Pois era o meu pai ali, tío, co Windows 98. Sí. Vaya viciadas tins. Era unha locura que o campo de Fulosar era de cristal, tío, cristalado, non salía a pelota ni nada, era unha locura. E xogaba xogos de MS2, tío, que era, o sea, sí. había un mogollón deles. O Quake 3 había, tío. É que a mí esa época eu tiño 20 anos. Claro, que eu teño 31 xa. Ahora síntome super tal. E despois na comunión regalaron a Nintendo 64. Aí si foi unha compraza. Aí dixo, gracias, madriña. E aí si que, tuve o Pokémon Stadium, o Super Mario 64, ese sí que xoguei. O Ocarina of Time, o sea, foron xogazos o Zelda, que teño aquí a Princesa Zelda, a Bulma. Hostia. Entonces, sí que Zelda tamén foi unha
unha pasada para min, o Miniscap, o Ocarina, joder, como era o de GameCube? O Wind Waker, creo que, sí, o de GameCube, ese tamén molou moitísimo, era unha tontería tamén. O que me molaba moito, bueno, tamén era pequeno, o do Zelda ahora mismo non me sale, pero que tiñas o barco e podías navegar polas islas. Wind Waker. Sí, esa é unha pasada, a mí molaba moitísimo. A ver, era pequeno, ahora cando ves o novo que será o Tears of the Wild, dices tú, vaya. Te digo, eu teño aí ainda eso. Ainda, mira, ainda pasei o Red Dead Redemption 2. Fai pouco. Tío. Hostia, pues ese xogazo tremendo. É un xogazo. Eu puse nunha Play 4. Eso sí, os tempos de carga lentísimos. Empecé vanche rapidísimo. Va moi rápido, va moi fluido. Pero se me parece moi xogazo. É que ahora eu teño o PC Gaming, comprei un PC, unha diferencia. No FIFA incluso, macho. Moves o joystick na Play, tarda, poñe un segundo, 2, pero nótense, tío. Sí, é unha pasada, Eu é moi fan de Rockstar tamén, son moito de GTA. O Bully. Que ora ese xogos que... Claro. Por exemplo, eu digo eu criei-me con eso. Non fixen bullying. Non vou coller un AK-47 por aquí, polo medio da Coruña. Non vou facer eso. Vale, o sea, por qué? Porque o que tamén é do que te eduque a nivel valores. Isto é un videoxogo, isto non é a realidade. Real. Si confundes a realidade como videoxogo, algo aí igual hai que mirar un tratamento, porque aquí se quere dicir, hai problemas. Creo que tamén que os videoxogos axudan muchísimo a nivel de parte de socialización e todo isto. E a parte de descargas. Tamén hai unha parte, eu creo que hai unha parte tamén do que non podes cumplir na realidade e cumplir no videoxogo. Tens aí esa doble vara de medir, Pode ser. Que moitos eu creo que tamén moito, por exemplo, o sea, como que tamén tes a túa forma de desconexión, tamén como teño o gimnasio que me evado de todo isto no meu mundo, na miña cámara do tempo, sabes? O sea, que tal, pero con videoxogo pasa o mesmo, pero penso que tamén ao fin e ao cabo o videoxogo dache a oportunidade de facer algo que non podes facer na realidade. Ti non podes xogar na televisión agora mesmo, sabes? O FIFA se che dá. Creas o teu personaje. O teu personaje, inventaste unha movida ti solo aí. Ao fin e ao cabo, Call of Duty non estás no Líbano. Bueno, eres un soldado e podes morrer infinitamente. Pero sabes que na realidade, un tiro e morres. Pero de eso se trata. Uno Fortnite, ti podes saltar, podes... Pero bueno, tens que saber... Eu penso que iban... valores e tamén ter todo na xusta medida. Falando ahora, volvemos tamén outra vez a cando TikTok e todo isto, os haters influencian moito a nivel de... pasas deles. Sí. Algún ainda me puño de la... E ao principio? Tampouco. Sí. É algo que levo mirando o tema de... É que creo que xa chupei moito contenido de outra xente falando de todo eso e tal, ao fin e ao cabo é algo que ti estás expoñendo e ponche dicir, tes que un grano vai a merda de cara tes ou ponche dicir, obviamente é tan é digno porque ti eres puxaste públicamente, eles non, pero eu nunca tuve tampouco hater como tal. Os haters eu que a maioría dos haters que teño eu son do idioma. Sí, son haters do idioma. Hostia. Porque haces os vídeos en gallego, sobre todo xente de aquí. De Galicia? De Galicia. Que é un exemplo que me chamou moitísima a atención. Nun que che venxe un valenciano, tal, e che, que guai. Venxe un de Madrid. Que tal? Ostras. Ou habrá sempre algún que che di, pero tuve aí un vídeo super viral en Instagram, que había xente de Latinoamérica que desconocía o gallego. E preguntaba, por que estoy viendo una mezcla de español con portugués y lo estoy entendiendo todo? Hostia. Latinoamericano. E digo, ostras. E dixo, e xente dicindo, es gallego, es un idioma de España, eu non sabía que existía. E ostras, eso é super fácil. E vi os comentarios tal, pois venche un daqui e dixe, por que hablas en gallego? Pareces un montuno, despois nos traen que nos llaman montunos. Pola geada polo seseo. Hostia. Así, de aquí. Entonces tío. Eso foron uns míos, outro, mira, vas ver a PewDiePie e dixe que fala en español, ojo. Aí está.
xa que non entendes porque eu entendo que non entendes Sendo de Galicia, o sea, digo, dasme sendo que cambie de idioma, pois pedi yo un inglés que fale en español, ou vas a un vídeo ti en inglés e dixe, por que non lo haces en castellano? Dirache, bueno, porque falo isto. Falo eu, escolles ti, o sea, Claro. non sei ti o que teño que facer, pero nunca tuve hai moita xente que lle contesta xa. Sí? Sí, Xa, peña que diga, pero tú non sei que, falan, xa se matan. Aí de bueno, Pero nada, bueno, houve un tipo, tío. Fixo moita gracia. A ver. Fijei no río, Sí. sí. Ofreceu unhas hostias. Non entendeu o vídeo. Un vídeo, tío, que non sei se o bicho, hai unha doctora que poñía as frases en inglés, pero viña dicindo que hoxe perdín un paciente. E gravouse chorando. Sí. Estaba ali no paseo do hospital, e gravouse chorando ali, e poñía hoxe perdín un paciente despois de muchas horas de intervención ou de operación e tal. A mí sonaba moi irónico, joder, que o primeiro que pensa está gravar chorando, bueno, non estaba chorando, estaba como desolada, viste así, pero un pouco raro. Entonces eu collín ese vídeo, traducín as frases, puxinlle por riba en galego, sí. sabes? E despois gravéme como se foran de prácticas, e eu co móvil, como intentando, mira, joder, que raras estas prácticas, non sei que, sabes? Mira, que facemos cos familiares? Vamos ir contratando un ómnibus ou decimos que, bueno, se dai unha cousa así. A xente criticaba moito a doctora, como se daba nese momento, e había moita xente, outro, moi ben, tal, non sei que, tal. Houve un tipo colleu e dixo, vaya maneira, non sei que dixo, non sei, vaya maneira de non sei que, se te pillo fora doche unhas hostias. Pero a frase podía ser cara a doctora ou cara a min. Porque non sabía iso contar. Porque, claro, como a xente moita criticaba a doctora, incluso había enfermeras, había unha enfermera aí que aparte viron comentar, sí. Enfermera, e non me parece moi normal, sabes, que te graves con esto, tal. Non é o momento, non. Ese tipo dio, pero eu puxenlle, non me acordo que, non sei que lle puxenlle, no, canta violencia, puxenlle, e ponme, xa estás borrando o tweet aldeán de merda. Aldeán de merda como insulto. Que digo, fijeno, porque pero fijao, e puxenlle, se borro o tweet, quitas máis hostias. Non contestou máis, a xente folle a cara a el, xa que te expós, exponte ben, é fijeno. Hostia. Non tal, un tipo que pola foto debía ter 40 largos, xa... Que tiña a foto e tal, pues, non sei, pero bueno, foi o único que en realidad así que dixo, para onde vai? Que dice, non entendo, sabes, aldeán de merda, non sei que, pero sí, en completo tal, eu que digo, moi ben. Ostras, é que, joder, que che digan que eso dices tú. Que dan estos, tío. Foi de Juan, vete pola calle e dicho, unha foto, hola, mira, non borrei o reel, vasme dar as hostias agora. E dixo yo sí, e quedará como perdona, non sei que. Tío, que ao fin e ao cabo tal, por un vídeo que igual non entendeu ou non sei o que pasa, que agora tamén chega moita xente en Instagram. Claro, Instagram sempre foi como público dun rango de edad, e agora estás trasladando máis xente, que eu noto que como que hai xente como máis maior, máis ao mellor, que ao mellor non está no rollo do humor, ou que está, pois ao mellor como este home anclao nun humor de, que sei, me fai moitos, non, que sei, a ver, de Alfredo Landa, ou non sei, tío, que dije Paco Martínez Soria, non sei, que non sei, non entendeu moi ben o por que ese comentario, va? Quedei flipante, pero bueno, eu con os colegas, tal, non sei que eu partindo mo cu, que normal. Non estaba aí, ai, Dios mío, ai, no, tío, acojonado, encho, tipo. No, tío, no, nunca tuve, digo, problemas. Teño tamén moito comentario
Comentario sexualizado. Sí. Sí. De bots ou personas reales? Personas. Hostia. Preguntándome cando me abrí OnlyFans, incluso. No. Sí. E non son poucos, Non quero ahora tampouco ahora dime, que yo soy aquí, no. Pero sorprendeme moitísimo eso. Hostia, eso sorprende. Porque, a ver, por desgracia estamos vendo moitos tiktokers, moitas chicas, que a maioría de comentarios son... É que eu non quero saber o que teñen, Claro, tío. o que teñen na bandeja. O sea, Que dices tú, animalada, Debe de ser un 10, o sea, debe de ser, o sea, debo ter un 5% que teñen eles. Fijo, ademais. Non sei porque como eu sei que aguantan conozo, eso, bueno, macho. unha chica que bueno, que ten bastantes seguidores. A bandexa é unha locura. É unha locura. Eso é asqueroso, de feito. A bandexa que ten. A min, sobre todo, por parte... Por eso que aí hai como un... Non sei como explicalo. Pero por parte delas, moito máis educados que por parte deles. É algo que me chocou, sabes? A min, por parte das chicas, podes ver a Juan que se quis pode soltar unha bastada, ou a ti fosete calquera cousa, outra que te chaman guapo. Esto, gracias, contaste gracias, ou tal, non lo pague. Outras que che preguntan se estás moza que se estabas interesado en conocela a ela, mandan unha foto. Ves, o sea, tal, pero que é un... parte deles Animalada, non? animaladas, poste auténticas salvajadas do que me farían. que se chegan a facer eso, porque Junga dixolle, pero ti que quitas un curso de Kama Sutra, porque dixo, eu non sabía nin que existía que sabes, facer eso non... Eu non sei como aguantan ás veces, porque ves cada comentario, teño macho. o sea, moito tal. Na realidad, tenme pasado, O sea, quero dicir, indo pola calle, sí. Comentario... Mi irmán é chico, joder, papitita. Claro, porque eu non enseño a miña moza. Non enseño esta, quero tela mantida ajena ás redes. Non ten por que levar o que levo eu. Se nos ven por aí moi ben, pero non teño xa así algo que tal, moita xente pensa que eu estou solteiro. Entonces, claro, Entonces, claro, é normal, a ver, é normal, ves que non hai nada e ahora tamén estás acostumbrado a enseñar, o sea, de todo. A peña enseña a súa parexa ou tal, non sei que, ou bueno, enseña, eso sona como un trofeo, non eso, pero como que enseñes a túa vida amorosa e tal. Eu non sei, estou eu solo. Pode salir algunha vez miña nai, así, o meu pai, ali, tal. Sí. Pero non son de... Pero, o sea, ainda foi este verán, unha chica de 40 poucos anos, dixo, mentas mozo, tal, joder, é unha pena, pero tocándote, tal, que... E dixo, sí, tal, joder, é que é unha pena, tío. É unha pena dejarte... Bueno, eu sinto malajado, tal, bueno, gracias, tal, pero os ricos marcho, sabes? Pero despois é que ou outra tamén que me vou falar, e despois digo, que ti pero a esa tuvo salían mensajes en plan, que tímido eres, porque non me falaches ben, ou falei ben, o sea, sempre son agradables, non che vou dicir estás solteiro, estarías interesado, pero esa é outra. Devia ter 40 poucos tamén, así 43 anos. Pois, sobre todo, a xente xoven é moito máis educada. O sea, nese aspecto, deme de conta de que, sí, de que son máis... Gostan os teus vídeos, ou se che fan algún comentario físico, que guapo, mandanche un fueguito. A base de fueguitos que agora tiran lume como se foran para ser brasas de churrasco e tal, non sei que tal. De feito, ainda me acordo. Claro, pues, nos cambios físicos todos sin camiseta. E houve unha vez que Brais do Val manda un comentario
nesta historia vai haber máis fueguitos que non sei como dixo, tío, vai haber máis lume que non sei onde, non sei canto. E eu, por empezar a partir o cu. Pero eu tampouco me considero unha persona máis, eu sempre son partidario de que tens que gustar moito a ti mismo, vale? Eu non necesito a aprobación de nadie, de tal, é o que tens que buscar sempre. Gustarte a ti mismo. Gustar a mí. De feito, o meu físico é para min, non é para o resto. O sea, sempre é o que tes que tal. É un proceso moi fastidiado, verte no espello e dicir, é dicir, hostia, que guai. Aí está. Pero que sona un pouco como egocéntrico, no, tal, pero é como tens que te gustar a ti mismo, digo eu a todo o mundo. Pero é difícil, é moi difícil, que tuve un proceso tampouco de que non me gustaba, o sea que é complicado. E claro, non sei, estás orgulloso, debes, eu fago como, mire, estou cambiando, tal. Pero claro, eso volvo a repetir, por parte deles é como mimá, non sei que, te van a bastar, pero basta. Hostia. Por eso digo que non sei, é como das de conta que ainda é moito que avanzar nese aspecto, porque dixes, en serio che funciona? eu na miña cabeza é como cando sacan as fotos esas que lle mandan as chicas, haberá algunha que diga, hostia, ti pense que é un plan maestro, tío. Que non entendo tampouco, sabes, é que funciona, porque ou che tuvo que funcionar algunha vez momento, para volvelo a facer, é que claro, non ten porque sentido. eu non se me pasa pola cabeza, aparte a mí tampouco, é para como, iniciar non unha sei. conversación. Dios, isto é unha maravilla. Que tal? Toma o meu número. Tío, no, é que me famo ao revés. E eu, tío, no, tío, non estás ben da cabeza, amigo. Non estás ben da cabeza. E claro, é como, non sei, chócame. E hai uns métodos así un pouco. Eu creo que ese tamén, ao estar detrás da pantalla, largo. Claro, non sabe, aí está. Largo porque somos fuertes detrás da pantalla, un escudo. Pero eso porque non me viron o 20 moitos. O 20 era unha jungla, ese que subía as fotos. Eu nunca cheguei a vivilo. Buah, tío, ese era moi pequeno. Ese o 20 subía as fotos que era unha locura. Ti despertabas un domingo pola mañá, tiñas notificacións a muerte de 85 fotos, 80 fotos que nin aparecías ti. Aparecía un tipo random vomitando. E mira este, non sei que. Os inicios, tío, os inicios da rede social estuvo aí. Que se foi a merda. Sí. Ahora Facebook, o que noto moito de Facebook, Instagram, Virreel, que estamos Facebook xa pa xente máis maior, antes era pa nós. Instagram xa empeza a cambiarse polo Virreel, por TikTok. Pero Facebook sempre tuvo o concepto de maior. Sí. Porque eu cando é que eu xogaba aos xogos de Facebook. Moito se xogaba aos xogos tamén, a granja esta. Era moito de que eu empecé no Fotolog. Fotolog era unha rede social que subías unha foto, solo unha foto. Hostia. Era como unha página web. Sí. Subías unha foto e xente só facía comentarios, que eran os teus amigos, pero só podías 20 comentarios. Se chegabas aos 20, eras unha estrella. Unha estrella, un fotolog. E ti subías o que sí, pero unha foto random, tío, que sei, desta botella de agua. Bota foto aquí, bebendo agua. E xente, que guai, ou frase filosófica con 15 anos, sabes, de Kant, e ti ali peña moito puñiche, me paso como que pásome por aquí, pásate como para que lle deres o teu comentario, comentario. Entón, ibas ali e deixabas o comentario. Hostia. A ti ter 20 comentarios eras o jefe, porque era o máximo que daba a página. E o Fotolog pasou ao 20. Eu, pasei ao 20. O 20 era unha locura. O 20 eso, etiquetaba a todo o mundo, que empezamos a salir cas cámaras digitales. Salimos con cámaras digitales, os móviles con... Diante do espello, calquer cousa. Sí, cámara digital. E depois ibas polas festas, pola discoteca, cas cámaras digitales. Hostia. Deixabas a cámara, tiña un colega que levaba a cámara, e esa cámara rulaba por toda a discoteca. Entón, ele tomabase con fotos e subía todo. E claro, a mellor aparecía o tipo, como decías tú, vomitando. Un tipo vomitando, xente liándose. Claro, te diste, ostras, a que sobra alguén liándose con outro. Súbelo, claro. Pero aquilo era unha jungla. Do mesmo pueblo, interesa todo Dios. Ostras, que foi este papando, tal, non sei que. Era unha locura, aquilo era unha locura. Despois, claro, si había tiña o seu muro, a peña comentado, despois foi evolucionando, despois apareceu o 20 chat. Porque ti só podías mandar como privados.
Pero, por exemplo, o 20 chat que xa era pode escribir. directo. Hostia. Directo, podías ter. Eu tiña aí máis 500 amigos, pero peña que non conocía de nada. Carago. Pero peña incluso de Madrid, tío. E había grupos que se creaban random, e aí facías incluso amistades. Pero eu tiña un que botaba veráns falando con peña de vasca, tal, falábamos seguido. Era unha locura, tío, era unha locura. O 20 foi unha jungla, e o Facebook sempre estaba como xente maior. Xente de 20 largos. Xa. E nós tínhamos 19, 20, 21. E pero xente... O ascenso de división. Eso, depois pasabas ao Facebook. E o Facebook se que quedou aí, pillou aí un pico, depois o Instagram, e xa empezou como a era do postureo. Si, aí xa... Había que subir unha foto, había que ser a foto. Non se permitía subir a 80... Non, era a foto. Tiña, o sea, tiñas que escoller a mellor foto. Hostia. Facebook xa che facía algo crear nesa tendencia. Pero o Instagram xa afianzou. Tens que subir a foto. Cos bordes en blanco, aqueles. Tío, aí pasa a foto. Pero despois claro, no 20 non era a foto, eran as 85 fotos que había ali, tío, o sea, era un santo. Despois publicabas lase de YouTube, canción, sí, que se Danza Kuduro, que era cando salía Danza Kuduro. Dios, como mola esta canción, tío. He pasado pisado, tío. Como cambiou a cousa, macho. Sí, claro, agora, tío. Ahora a xente nova, que me fijo, xa non ten fotos, ten historias destacadas. Historias destacadas. Claro, un puntito, sí. Brasil, todo, tío, o sea, ahora sí. Birría, todo isto. Se o Birría, tuve un pouco, pero eu nunca o tuve, non me atrae moito. Non me molou moito. Sacar unha foto todos os días. Tío, unha locura. Para que? Máis que nada ter tratado. Sí, para esas movidas, pero no. Notificación, tens que sacar a foto, encanta. No me a mí tampouco me acabo de enganchar de todo. Estes días, porque este podcast seguramente saca para semana, tú eches un... Bueno, hai un encontronazo un pouco de salseo, un chavaleño que che fixo, bueno, plagio. Sí. Como trataches ese tema? Bueno, pois falando con el. Sí? Falando con el. Xa tuve en casos, obviamente. Sí, nas que eu sinto malajado, non? Que me plagie. O sea, que é como, a ver, vale... Si te plagian, é que... Sabes que molas e tal. Eu vou dunha vez, en TikTok, un dos primeiros vídeos, hostia, un plagio con unha catedral, a partir de a mesma frase, a mesmo todo, o sea, que era tal cual, en gallego, daquel. E a peña dixe, te copiaches, que tal, vou ali, e dixo, tío, isto non se fai, macho. Aparte, estaba con un de visitas. E claro, o TikTok é tan explosivo que incluso chega a xente que non veu o meu vídeo. Entón é como ele atribui ese vídeo, despois ven o teo e dicen, joder. Claro, incluso mellor de pensar que fun eu que no plagié el. Entón en TikTok pasou moitísimo, TikTok era a fuente do plagio, TikTok pero cos audios, aparte todos facendo o mismo audio e o mismo texto, eso era unha locura, tío, eso é unha locura. Sed creativos, por favor, sabes? Pero deste un chavaliño que foi a través dun colega, bueno, dun conocido dali, vexo que comparte un reel na súa historia, vexo o reel e digo, era un vídeo que tiño eu de fai 2 anos, que era unha chica que dicía, se te pago 80 euros la hora por limpiar un cementerio, lo harías? E sale o chaval, e usalo cun cementerio que saquei en Google, un fondo do cementerio, e salo con unha escoba barrendo, e dixo, hola señora María, que tal? Non somos nadie, e sigo barrendo. E sale este chaval dicindo o mismo, pero exactamente o mismo, hostia, en castelán. En castellano? Sí, sí. É que digo, hostia, entro no perfil, 500,000 de visitas. Non vexo mención ninguna. A veces me mencionou en un... Non pasa, pero vas a mirar o seu perfil. Todos. E os vídeos con máis visitas, eran o resto tiñan pero... 1000, eran os meus. Algún con 1,5 million de visitas. Tiña un par deles que pedía, a mí matoume, que pedía, a ver se llegamos a 4,000 seguidores. O tipo estaba farmeando, non? E se tiña casi 30,000, creo que ten casi 30,000. Era por eses vídeos que se viralizaron. Eran xusto
copiaos meus, pero literal, copiaos, o sea, dicía o mismo, pero en castelán. Salía un dos meus vídeos máis virales, é o de que sale un chico como dicindo, yo tengo unha rubia e tú que tienes, ¿no? Vale, pois eu digo eso, non? Teño unha leira, teño tal, pois di o mismo, pero en castelán. É enseñar jaliñas, é o único diferente, pero o que é a frase di é o mismo, sale ca leira, enseñar a gravar jaliñas, falta de creatividade, macho. Millón e medio de visitas tiña, e tal, xente. Claro, eu vi en certos comentarios, digo, porque o meu vídeo fixo viral tamén, chegou tamén a 1,5 millón de visitas, e había xente que dixía eso, te copias de no outro vídeo te copiaste, non sei. Pero claro, a mí a veces chegou unha mención claro, está. Eu non desconocía a existencia dese chaval. O chaval ten casi 500 millón de seguidores en TikTok. Hostia. Eu non desconocía a existencia. Ten pouca como visibilidade, pero bueno, sí. Tío, despuntaría un día ou tal. Entonces eu comentei, no, hostia, tío, tal, non sei que, comentei, no, nas stories, tal. Agora moita xente sabía quen era. Eu, pois, xente que me preguntaba quen é, sei que, deixo traguecho. Pago yo unha paliza. Eu non dei o nome, non quero eso. E fun falar con ele. E dixenlle, mandei uns audios. Mira, hola, el sígueme. Sí, el sígueme. O sea, que era super evidente, claro, sígueme, aparte que sigue ponche, seguir tamén. E dixenlle, tío, bueno, son Gabi, sabes que son. Pasa isto, vexo que hai vídeos que son tal cual o meu, eso non é inspirarse, eso chamase plagio. Eu non sei se o fixaches porque, bueno, foi un fonte de inspiración para ti, pero, bueno, rosa unha cousa de a mí non hai que pensar mal, pero sinto-me alajado, pero non está ben. E se queres medrar nas redes, non é o camiño. Non é o camiño, sobre todo, sin dar crédito, sin dar unha mención, sin dar nada, atribuíndote un traballo que é meu. E dixo, non vas ter problema comigo. Eu hai xente que vin que había mencións, e hai xente que sabe o que faz, e canto máis medres, se sigues facendo o mismo, igual che van a por ti, porque sabemos como é o mundo das redes. Sí. E dixe, contestoume, chaval, desfeito. Sí? Sí. Pídame perdón, era un chavaliño, ten 18 anos. Pídome mil perdóns, como que non sabe de conta de que o facía como en honor a ti. Sí, como era unha fonte de inspiración, que os seus pais ven os meus vídeos e que juste como me colleu a min como de referencia e tal. Nese aspecto, publicou 5 ou 6 stories pedindo perdón, mencionándome. Hostia, polo menos, joder. Sí, do a cara, que dicía que ele acusaba o plagio, e que ele caeu no plagio. Como que dixo que era como que se sejara cos números. Claro, ves que un vídeo chega a tantas visitas, dices tú, joder, vou coller este. E dixo, eso, pideu 1000 perdóns, volveu a escribir. E dixenlle que honraba. Facer eso que honraba, que dera a cara, sabes que eso, para min, ten os meus respetos. Sobre todo que sale así de un chavaliño e tal, non sei que podes xe poñer tonto, e sabes, pero moi ben, felicitei no tal, moi ben, e dixo, mencionoume en todos os vídeos. Hostia. Sí, e pideume se quería que os borrara. Dixome, eu se queres burros. Cuidado. Que eran uns vídeos que o pejaron, E dixo, non te preocupes, mencionar está. E dixo, para as próximas veces, na descripción, preguntoume como se facía. O sea, claro, unha vez subido, dime, desde Instagram facilita a opción de poder editar a descripción onde te queiras. Expliqueille, se queres axuda, non hai problema. Se non hai problema, pola miña parte, se volvemos a escribir, despois se dixo, volvemos a pedir perdón, que non sei que non sei canto. Joder, pois eso é... E tal, eu dixen, tío, xa te digo, pola miña parte non vas ter un problema, non vas, en serio, non lle fun tampouco de primeiro, tío, non, sempre con respeto, palabras e tal, solucionamos, falando, entendes a xente, e o tipo entendeu, non, e tal. Claro, ao final quedou así.
Quedou así, guai, unha anécdota tal, curioso. Chamoume a atención, pache plagar algún vídeo, sei que teño visto algún, que diste, Este pareces moito. é como moita casualidade Sí. todo, non? Pero, claro, da mesma conta, é que despuntara tanto, había vídeos que teñen máis visitas que os meus. Claro, Oye, un claro, público porque máis, chegou por casualidade e foi como dixen, ostras, tío, Isto. chamou moitísima atención de que seas, claro, dixes, tío, podes coller un, pero xusto os máis, porque era super descarado, eran 1000 visitas, bajo 2000, 3000, Pero os ustedes... tiños 1,5 millón, 800,000, medio millón. Mi má era como, tío, sabes, o sea, foi unha locura. Cegou nos números, como dixo. Sí, ves foi un vídeo que chegaba entende, era un moito. chavaliño, veus arriba, totalmente, a ver, eu que dixo, a mí pilloume con esta edad, pero ti sabes, se me chega a pillar con a súa edad, non sei, eu non como sei reaccionar e tal. Ahora, iso, tes unha edad moito máis madura, moito máis tal, e levas as cousas de outra maneira, todos fomos adolescentes, fomos gilipollas todos, Sí, o sea, ao cabo aquí é un proceso que dixemos antes, hai que evolucionar, non? Tens que fallar, tens que errar, tens que caer, tens que romper unha perna, tens que esas cousas, poñerlles callola, tío, porque ao fin e ao Dos cabo errores aprendes ao final. claro, é que se ti non eres esta persona se non fallas. Se non tes un error na tua vida, eu creo que non vas a ser moi boa, pero, o sea, tens que levar golpes. Senón Claro, non porque aprendes, senón tío. nunca sabes, joder, estou facendo Porque ben. dices, tío, joder, volví a pasar e corregiría todo. No, tío. É que No. ti eres o que eres agora por eso. Aí está. Fuches aprendendo os errores, pum, pum, machacando a tua mentalidade. Efectivamente. Chega un punto. E agora, como última pregunta, aqueles que están empezando, que consellos dirías ahora mismo? Que o plagio non é. No. Nada, que teñen que estar primeiro psicológicamente preparados. Moitos caeron polo camiño. Moitos e moitas caeron polo camiño. Pero infinidade. Cando empecé eu, Sí? hasta ahora, Biches. caeron. Empezamos moitos, está. Ahora, Hostia. xum, pa baixo. Moitos porque se aburriron, outros que non aguantaron. Que hai xente que ten moi idealizada A vida esta. Eu non o vexo tan bonito. Non o vexo tan bonito. Tens que estar psicológicamente fuerte, preparado. Eu creo que sei como me considero, o sea, que teño unha mentalidade bastante fuerte. Pero hai xente que non, que ao mellor un comentario, é que tipo pode E pensar. afecta moito, Eu teño ao mellor 100 comentarios, é un malo. E claro, nós como humanos sempre nos quedamos con eso. Está, sempre nos quedamos como con mala que na caes. como. É difícil. Ao primeiro se é como un destino, tal. Despois pasa, estudiaras. Sabes, ao fin e ao cabo. Pero sí que é como psicológicamente tens que ser moi fuerte. Disfrutar do proceso, ten que che gustar, non forzar, non sentirte forzado nin nada, vou repetir, Sí. como calquera cousa na vida. Ser ti mesmo, disfrutarlo. Ser ti mismo. Non... Queres falar en gallego, en castellano, en catalán, en alemán, faino, tío. Pásalo ben, home, pásalo ben. Está. Por lo menos pásalo ben. Tes 15 reproduccións, pero hai 15 personas que se interesaron por ti. Da. Que diferenza tes de ter 15 a ter 1 millón? Un número. Pero hai 15 personas que se interesaron por ti. Están vendo o teu vídeo. E lle deron... tes 3 likes. Pois 3 personas. Pero hai alguén que dixo, guau, que videazo. E ten o que ver, que videazo, Dios, delle like. Pero diste, guau, tío, 3 likes, vaya basura. No, tío. Esa xente esforzouse por darlle un like. Ou tes un comentario. Jajaja, emojis de risa, xa está. Pois está, fixolle gracia. Aí está. Esta persona, Tío, genial, tío, pois é moi ben. E ti, gracias, sabes? Xa que podes responder, hombre. Sí. É que se me podía responder o rato, dame unha pálida, pero quero decir, pero sí, eso que, a ver, non teño moito, segurón, pero tes aí un, o sea,
o primeiro, intentaba eu sempre, gracias ou tal, non sei que. Claro, ahora xa é mía. Ahora é imposible, ahora. Esa xente que ten 85 millóns xa Dices tú, estratosférico. Que moita xente é o que dicía, me contestaches-me. Mentras teño tempo, podo contestarche, sí. Haberá xente que non pode. E se non che contestei, mira o que escribiches. Sí? Claro. Agora, Juan, que vexo e digo, tío, que che vou contestar a isto? Contestar a isto, tío. Calquer cousa. De... Vale, o tema máis sexual. Che vou contestar a isto, tío. O sea, non, eso non. Hai algún que simplemente reaccionou, o sea, vale, eso, jaja. Está, pero sí que tens que estar, eso, é como que tampouco descansas mentalmente, sabes, nese aspecto. Sabes, é como sempre que estás activo. Pero me pasábame antes. Sí. Xa, estaba como desarrollando movidas na miña cabeza, o sea que ahora tornas plasmando, pero o sea, eu creo que estaba xa activamente de antes, só que non plasmaba, non me gravaba, pero estaba aí, estaba traballando sempre. Pero bueno, é curioso, eu animo sobre todo a todo o mundo de que faja máis contenido en galego. Que eu creo moitos emigraron ao castelán, empezaron co galego e emigraron ao castelán. Pero eu creo que aquí temos, non sei, eu agora fago podcast, estou facendo podcast en gallego, no meu gallego, non intento normalizalo tal. Pues non me vou facer en castellano, non me sentiríame bastante incómodo, como decías tú ao principio, que non sei. O sea, se tes máis cómodo, xa está, tens que te sentir cómodo ti. Non un random de internet. Claro, tens que sentir cómodo ti, é o teu podcast, é a tua casa. É iso, o sea, non para moita xente pum en paranoiase con eso, nada que no, que se quero medrar, bueno, pues adiante, tío. Pero sí que no. Eu creo que bueno, hai marcas tamén que che piden que fales en castelán, tío, rechacei muitísimos. Marcas españolas ou marcas gallegas? E o Balcón en Jalleja tamén. Sí. Hostia. O Balcón en Jalleja que negando non me largas con eso. Chocoume. Outras non, obviamente, que non lle importaron. Ainda atrás, esta semana, tuve unha oferta xa tal, e dixeme, pero como non facen en galego? Tal, non, es que ten que ser en castellano, despois non, olvídate, búscate outro. Porque non entendo por que ves, entón non biches nada do claro, aí está. Ven os seguidores e dicen non sei, non ven o contenido de que falas en gallego, non? O sea, que eu é a única explicación que digo, eu teño todo centrado en gallego, a vez me ti que faga exclusivamente para ti. Solo é un vídeo en castellano. Tira dei, non, eu dame igual, tío. Pues hasta aquí, Gabi, a entrevista. Moitas gracias por vir aquí, por desplazarte hasta Coruña. E nada, espero que vos gustara o capítulo. Dadle un like, suscribidos e vémonos no próximo. Eso, chao. hai que apoyar.